Sabes, LV, non é tan doado poñerlle un título a un texto. Penso en Eva Teixeiro, escritora do colectivo Comadres, grupo que revitalizou o significado de sororidade ligado á palabra, do que é exemplo o seu libro, Contármonos, de Alvarellos Editora. Eva Teixeiro ten un poemario individual, un libro escrito baixo a sombra dun título e obrigada a mudalo pola semellanza con outro que se anticipou. Finalmente, LV, esta poeta activista, titulou o seu libro dunha maneira acertada, Mapa.gal, poesía traballada coa delicadeza de Ouribe, autora da edición. Pensei en roubarllo para este artigo por ser Ana Miranda a personificación, o rostro do mapa de Galicia en Europa, a súa voz, como ben se di, é a intérprete de Nós. Gustaríame contarche do traballo de Miranda no Parlamento Europeo, onde entrou como parlamentaria no 2012, antes asistenta de Camilo Nogueira. Cando ten a palabra sabemos que leva na súa cabeza a aldea da súa orixe e que o nós que representa racha as fronteiras e ábrese ao mundo cun nacionalismo inclusivo que lle dá a man a moitos outros nós, povos e identidades que loitan pola súa existencia, do que ti e máis eu tanto falamos. Miranda ten unha grande formación como xurista, que non debemos esquecer, sabe do que fala en varias linguas. É voz que non cala en Bruxelas para defender un Estado palestino, que coñece o pobo saharaui e o seu abandono polas autoridades do Estado español, non é allea ás fronteiras, cárcere e negación do pobo kurdo, e ademais a parlamentaria do BNG en Europa sabe de nós, das persoas migrantes, precisamente pola súa aldea na cabeza, que se abre a todos os lugares que cada migrante garda na súa propia e que non se debe amputar. Está aí para defender, para ser a súa voz, fronte ao terrible plan migratorio europeo que blinda o espazo de en solidaria Europa dos Estados, fronte a Europa dos povos que, sabes, desexamos. Miranda e o BNG traballan por unha Galiza aberta e eses outros nós, as súas linguas e identidades, a todos os seus dereitos, traballan tamén para eses galegos, esas galegas novas que chegan de fora, como chegou Panchito das Américas da man de Castelao. Nacionalismo inclusivo que non está blindado polo cinto de grelos en que o PP fecha a identidade galega con lingua vernácula e gastronómica. Nacionalismo inclusivo que non obedece aos pactos e deberes pola calada do PSOE que en Galiza contra menos que Marrocos. Nacionalismo para mudar a imaxe do Estado con outros nacionalismos inclusivos fronte ao nacionalismo da dereita, da súa man da dereita máis extrema. Ana Miranda coñece Galiza e as institucións europeas como a palma da súa man. Vai para 30 anos que nos encontramos en Bruxelas, acompañei o seu percorrido e estou segura que é a mellor persoa para nos representar en Europa. É a voz contra Altri, a defensora dunha Galiza sustentável e dona dos seus recursos. Isto é o que decía Marga Doval, escritora, o 7 de xuño deste 2024 na antesala das eleccións europeas do 9 de xuño. O título do artigo era Galiza e Ana Miranda, escrito para Nós Diario. Ola, ola, moi boas, eu son Germán Estévez, o germano á portuguesa, e hoxe, como podedes imaginarvos, falamos de Unión Europea, falamos de Galiza, falamos da Eurorrexión, falamos de todos nós en perspectiva transfronteiriza e falamos, pois posiblemente, ca máis europea das galegas, ca máis galega das europeas, polo menos en canto a cargo e representación nos últimos anos. Benvidos! E benvidas, e aquí está connosco, por fin a temos en directo, nada máis e nada menos que a señora dona Ana Miranda, política, xurista, abogada, experta en dereito comunitario de Cuntis e asentada en Vigo. O que pasa que podemos dicir que ela nunca se sabe moi ben onde está. Isto de Vigo é secundario porque agora mesmo podes estar en Bruxelas como en Coruña, como nunha misión a Gaza. Moi boas, Ana. Moi boas, como estades? Que alegría poder estar aquí xa por fin. E ademais que cousas bonitas se escoitan, non merezo tanto, de verdade. Eu penso que... Marga é unha grandísima escritora, dende logo, pero, bueno, ela tamén me ve con vos ollos, porque nos atopamos unha vez
alá nas portas do Parlamento, unha vez que andaba ela por Treveris, cando era leitora de galego, e bueno, que maravilla pode estar no voso programa. Maravilla é nosa por poder contar contigo, máis alá de ideoloxía de cada un, por ter unha persoa que ten traballado tantísimo, incansable, realmente unha persoa que todo o mundo nos dá unhas referencias boísimas de ti, todo o mundo te coñece en Bruxelas, Ana. Bueno, o importante é que me coñezan os traballadores do Parlamento, porque mira, outro día, nada máis chegar, agora despois das eleccións, veu a traballadora da limpeza da planta con magdalenas feitas por ela, unha marroquina que me di, inxalá, me decía, inxalá, Miranda, inxalá, que gañes para volver a terte aquí, decía ela, porque tú eres miña amiga. Digo, que fermosura, porque iso ao final é encontrarse coa parte máis humana de todos nós, que ao final é un pouco no que traballamos por cambiar o mundo, ¿no? Porque desaparecen esas fronteiras. En Bruxelas coñécenme porque traballo para o noso país, que é Galiza, porque traballo por unha mellora da situación no noso país, porque para que Galiza teña voz ali e pola perseverancia de ter insistido moito de que nós estamos no mundo, nós temos que estar en Europa con unha posición moito máis forte, e esa Europa galega ou esa Galiza europea que ao mesmo tempo é reconocernos nunha Europa que vai máis alá da Unión Europea, que é esa Europa dos povos. A túa experiencia en Europa xa comenzou nos 90, Ana, con 99. No 99, non? Xa con unha bolsa como consultora, xe fiches prácticas no Consello da Unión Europea, estiveches como asistente de Camilo Nogueira, e digamos que é un pouco a partir da última década cando xa te asentas no labor europeo, non? En 2012 tiveches un aniño aí de eurodiputada, tamén no 18, e agora desde setembro de 2022 ata hoxe tamén estabas aí. Sí, bueno, eu empecé, efectivamente, ali no ano 97 indo a Universidade de Lovaina a facer ali un terceiro ciclo e a cuidar un neno que, bueno, incluso se comunicou unha campaña electoral agora para decir que nos coñecemos dende aquela que seguimos amigos, un neno de orixe do Congo que cuidei para poder pagar nos estudos, e despois fixen prácticas efectivamente no Consello da Unión Europea e nunha consultora de temas de fondos europeos, despois ali, e despois foi cando empecé a traballar co insigne magnífico e boísima persoa e mellor político que o noso querido Camilo Nogueira, unha figura indiscutible no nacionalismo galego, pero ademais un ser humano excepcional, co que fíxate, dende aquela nos chamamos todas as semanas. Non hai semana, onde chamoume creo que 4 veces, para decir, neniña, xa temos escano, outra vez, que maravilla, e sinto un orgullo del e de aprendizaxe con el, ¿no? E despois, no 99 empecé a traballar con Camilo e xunto ca compañera Iria Gala Barxa, que traballamos ese primeiro escano que fora realmente apoteósico, porque foi a primeira vez que o nacionalismo galego nacionalismo galego de esquerdas ten unha voz en Europa, e entón traballamos ali. Logo, desgraciadamente, Camilo presentouse a esas eleccións e non sei se lembrades que houbera un recurso do Partido Popular inducido pola Falange e perdéramos despois no mes de agosto, despois de sair no escano o escano, que eso fora horrible, e despois, bueno, pues quedei nunha función un pouco de temas internacionais e europeos dentro do BNG, indo e vindo, pero sin ninguna, non continuando, digamos, nesa función, porque acabáramos o escano. Anos despois, pois fixeron a proposta de que fose a militancia decidiu que fose ali. Estuve en un ano de diputada entre 2011 a 12, logo entre 2018 a 19, un ano e medio neses repartos de coalicións que levamos dende hai 20 anos, porque era moi difícil ter un escano sós. Camilo conseguiu en aquel momento histórico do 99, pero é verdade que a circunscripción foi moi difícil despois, esa circunscripción estatal que non nos permite ter unha circunscripción propia galega que sería moito mellor, e dende logo pois unha satisfacción que o BNG pois me dera esta posibilidade,
mentras non tiñamos escano, continuaba presentando iniciativas, e xa no 2019, cando nos presentamos ás eleccións, doblamos máis que os votos, 90.000 votos máis, e agora, pois, moi honrada de ter sido outra vez a candidata, e agora, pois, empezando o escano por primeira vez dende a época de Camilo Nogueira, porque nunca tivéramos un escano de noso inicial dende a época de Camilo, dende o 99, dende 24 anos. Son 180.000 votos, Ana, ao final o escano vai ser a legislatura completa ou hai un pouquiño estamos en negociación co tema da nosa coalición, e como é sempre proporcional, pois estamos ainda en conversas, pero que si se garante que vamos a estar 5 anos na defensa do país alí, 5 anos, posiblemente unha parte de escano, outra sin, pero 5 anos de defensa, porque ademais eu quero lembrar que cando foi o triste accidente de Angrois e eu presentei esa denuncia sobre o accidente do Albia, sobre esa traxedia e esa manipulación e sobre todo se deixar as víctimas sen ningún tipo de amparo, non era deputada, ou seja que tamén podemos facer un traballo continuo precisamente grazas a esa posibilidade de que o BNG cos seus votos tamén poda garantir durante todo o tempo, dunha maneira ou doutra, esa posibilidade de facer política dende ali, non? Entón, eso está ainda por definir, pero bueno, nos empezamos co escano galego con voz propia, coa voz galega en Europa dende o 16 de xullo, acaban de comunicarnos xusto hoxe, sodes o primeiro medio que sabedes que o 1 de xulio recolleríamos a acta de eurodeputada no Congreso dos Deputados en Madrid. Vai a ser un día moi importante, pero o 16 é cando se toma esa entrada nun Parlamento Europeo no que hai unha voz galega dende o inicio como eurodiputada e que vai ser algo histórico, non? E todo con moita ilusión. Seguro. Ainda teño un pouco de afonía da campaña, ainda me notas así, ainda teño un pouco de afonía porque fixemos 39 días de pre-campaña e campaña, máis 2 anos sen parar de setembro de 2022, que foi o escano sen parar, clamando por Galiza, pero tamén clamando pola humanidade, non? Por esas causas xustas que vemos que como que está pasando en Gaza non podemos calar, temos que levar a nosa voz, como tamén o facemos con esta posibilidade de poder falar nas ondas, non? Sí, tú trataches moitas causas, Ana, vamos a escoitar un dos teus cortes e agora comentamos. Obrigada, presidente. Europa está a deriva porque é un navío que representa a vergoña. É un barco que leva a singradura na indiferencia do poder. Quero dicirlle ao Consello e á Comisión que teñan humanidade, escoitando aos xenófobos e racistas deste Parlamento, e que queren vocês ser cómplices destas políticas deshumanizadas. Queren ser cómplices de estados que ollan para outro lado, mentras 600 seres humanos poden morrer no medio do mar. Mulleres grávidas e crianzas que poderían ser nosas fillas. Queremos ser un cemiterio no mar. Aceleren o regulamento de Dublín. Precisamos regras comuns dos requerentes de asilo. É necesario dar unha orde humanitaria de Europa para salvar vidas. É tan difícil de entender, mentras esta Cámara está cheia de xenófobos e racistas que non teñen humanidade, e así hai que dicelo. E debemos axudar precisamente por razóns humanitarias para evitar unha catástrofe e para devolverlle a Europa un mínimo de dignidade, señorías, un mínimo de dignidade. Moito obrigada. Disto falaba Ana Miranda no Europarlamento hai xa 6 anos. Falaba Ana de que a Cámara estaba chea de xenófobos e racistas, que había que ter un mínimo de dignidade para con os migrantes e por esa catástrofe migratoria do Mediterráneo que aínda continúa, que é unha auténtica lacra. As cousas destes 6 anos, Ana, tú aí en primeira persoa, van a peor, digo, porque tamén acabanos de sair isto das noticias, breaking news, que diría o inglés, último minuto, non? Acaban de tamén desde o Ministerio de Cultura decir que por fin van prohibir a Fundación Francisco Franco, dicir, esa Cámara está chea de xenófobos e racistas e o Europarlamento está cada vez máis dereitizado. Como ves a situación, Ana? Evidentemente, isto xa viña de antes, cando se di o avance da extrema dereita, da ultradereita ou neofascismo en Europa é agora novo e hai moita alerta porque nesta legislatura vai haber máis. Sí, vai haber máis, pero xa estaban de antes. De feito,
eu no ano 2018, cando fui unha relatora do Parlamento Europeo, unha das correlatoras, que éramos 4 por 4 grupos parlamentares, sobre o avance dese neofascismo en Europa, aí xa pedín a ilegalización da Fundación Francisco Franco, é dicir, nós hai 6 anos que levamos pedindo a ilegalización, porque agora iniciase polo Ministerio de Cultura un proceso de extinción, pero a ilegalización é o que debería de ser, porque non se pode tolerar unha organización que defende unha dictadura e que vai en contra de principios democráticos, de liberdade, de todo, ¿no? E de humanidade, como decía nesa intervención, que, bueno, me fixo así emocionarme porque eu iba nese barco, e nese barco do Open Arms, precisamente, e estuve ali presenciando como testemunha un rescate de 90 persoas que morrerían se non aparece o Open Arms, e que ese salvamento marítimo europeo sexa penalizado, e tuveron que ir despois a un xuízo por decir que o dereito do mar, que non se podía prestar auxilio, cando todos os mariñeiros galegos do mundo saben que hai que prestar auxilio sempre, como fixeron eles, tamén nalgún barco. E, por tanto, a Cámara está dereitizada e, ademais, está con movimentos racistas, xenófobos, homófobos. Iso témolo claro, que hai unha extrema dereita que avanzou nestas eleccións. Pero tamén temos claro que hai un Partido Popular Europeo, incluído o Partido Popular Galego e Español, que permitiu que a dereita avanzase. Hai unhas causas e hai uns culpables. Hai uns culpables que a dereita blanqueou o discurso e permitiu facer pactos con este tipo de forzas que son antihumanas, non son antihumanas. Din cada cousa, sobre todo nos debates de migración, nos debates sobre os dereitos das mulleres, nos debates sobre as linguas, nos debates sobre o povo palestino, din cada cousa que aquelo... A mí pareceme impresionante que se poida permitir eses debates na Eurocámara en base ao respeto de liberdade de expresión, como teño dito moitas veces, e tamén outra xente do noso entorno. Entón, efectivamente, aumentan, pero por iso é máis necesario que nunca ter voces directas galegas, voces que defendan outra realidade, outra Europa, que defendan un respeto polo ser humano, un respeto pola vida, ¿no? Porque ao final, cando estamos falando dese rescate, un respeto pola vida, ¿no? É salvar a vida, é unha fuxida cara a vida, non veñen aquí de turismo. Ademais, as persoas, como digo eu, os novos galegos e galegas ou os novos europeos e europeas non veñen aquí de turismo, veñen a traballar, e moitas veces están en situacións de ilegalidade dende o punto de vista administrativo durante moito tempo, expulsados, moitos están en campamentos de refugiados en distintos estados membros. Mira, esta semana pasada acabo de asinar onte unha carta con varios eurodiputados. Esta semana pasada as guardacostas gregos expulsaron tamén Frontex, que é a Axencia de Vigilancia de Fronteiras, estálle pagando a Turquía, a Libia, a Túnez ou a Marrocos ou a cualquier estado, digamos, dos de alrededor, para que controlen esas fronteiras para que non chegue xente, pero que Europa nos volvemos, non? Entón, diso vais a falar moito, van ser os debates, supoño que moi duros, e eu estarei aí para dar unha visión galega, e a visión galega é algo moi evidente, que nós somos un pobo que temos emigración a América, tivémola a Europa, témola aínda na xente moza, e somos un pobo solidario. E esa é a imaxe que vamos transmitir tamén a Europa, tamén no Parlamento Europeo, que nós somos un pobo solidario. E non podemos consentir que unha Europa se deshumanice desta maneira e combatir estas lenguaxes racistas de Vox e de outras forzas, que eu ainda me lembro cando intervín, cando veu o presidente do Estado ali ao Parlamento Europeo, agora no marco da presidencia española no pasado, que intervín en galego-portugués, e se empezaron a reír de min e a decir tonterías e a insultarnos, incluído algún eurodiputado que vai de galego recién electo e que pertenece, digamos, ao mundo do transfugismo, non? Entón, bueno, creo que eu, polo menos, como representante do Benegalí, como, en definitiva, tamén representante de toda Galiza, porque ao final todo o que nos vamos defender ali é polo ben das galegas e dos galegos, con independencia de que nos voten, quero dar unha imaxe totalmente diferente destes personaxes e
Europa tan deshumanizada. Unha imaxe da vida, da loita polos recursos, para que as persoas podan ir vivir e traballar no seu lugar e para que teñamos unha Europa máis inclusiva, non? Agora falamos de todos eses puntos, falamos tamén da lingua, pero sí que agora que comentas un pouco a cuestión das intervencións, das risas e de un pouco do desprecio, como se vive no Parlamento, ese tremendo Parlamento, que non sei cantos eurodiputados hai, 700 e pico, penso que son, non? 720 agora. 720. Como se vive unha sesión plenaria nesa Torre de Babel, e tamén como se vive desde dentro esa decadencia europea co Brexit, ca guerra de Ucrania, ca dependencia, sumisión, digamos, casi máis a política americana, estadounidense, agora ca cuestión de Gaza. É dicir, como se vive desde dentro, Ana? Bueno, desde dentro dunha sesión plenar, unha sesión dentro do que pode ser Estrasburgo, porque estamos divididos entre Bruxelas e Estrasburgo, unha sesión plenar, pois, vai por puntos, vai por un inicio no que estamos todo o mundo, e despois por temáticas na que se divide e van as eurodiputadas e os eurodiputados de cada comisión. Pero cando hai un debate urxente, como pode ser que unha barca perda 80 vidas, hai moi pouca xente nese debate, moi pouca xente, só as persoas implicadas e, por suposto, quen está sempre é a extrema dereita para falar mal da inmigración, para falar mal de outras culturas e para demonizar a esas persoas que veñen fuxendo pola vida. Iso pasa neses debates ou pasa en debates de carácter social, non? En xeral, como o debate da vivenda ou debates do transporte. Entón, aí vese no que, bueno, pues nós sempre intentamos estar presencialmente sempre, fais un traballo de seguimento de todo que se poida en poucos anos de escano, porque ao final non temos esa mesma oportunidade que ten outras forzas, igual cos mesmos votos en outros estados, pero estamos, a veces é frustrante ver como hai eses discursos. O que pasa é que hai que elevar a voz, o que decía, esa voz elevala e decila, e despois do outro asunto, pois a degeneración que está levando a Unión Europea nos últimos anos é terrible, porque está pasando dun proxecto inicial de comunidades básicas, como dixo o profesor José Manuel Beiras cando presentamos ese reencontro que tivemos con a Nova, precisamente tamén apoiando as europeas, fixo unha referencia a aquelo, non? E era verdade, naceron con outro obxectivo da Europa dos povos, pero iso foise deturpando, que era unha Europa neoliberal, da austeridade, pero xa o que está pasando agora non pasará nunca, que é incrementar as políticas de gasto militar, ser altamente dependente da OTAN e de Estados Unidos, en lugar de incrementar as políticas de paz, de diálogo, de cooperación e, sobre todo, políticas de gasto social e tamén desa apertura pois ás persoas que veñen de fora, non. En lugar diso, faise un incremento do gasto militar que non contou co noso voto, porque non entramos a falar deses debates, porque non entramos, digamos, non votamos, non queremos amparar co noso voto debates de incremento do gasto militar, porque iso é o contrario do que precisan os povos europeos, que hai moitas situacións en desemprego, moitas situacións de problemas da vivenda, como estamos vendo no noso país, que é un dos problemas principais, porque non hai vivenda e a que hai é cara, e non se pode chegar a fin de mes para o pago das hipotecas. Eso dixenho eu a señora Lagarde cando estivo, dicíndolle, você fabrica unha fabrica pobres, cos Euribor, coas subidas e con estas políticas. Entón, chega un momento que, diante de todos estes debates, hai que manter voces un pouco ceibes, porque, e decir o que se pensa, hai que apostar pola paz. Polo menos non estou eu soa, hai outros eurodiputados e eurodiputadas de distintos lugares que opinamos o mesmo. Hai que posibilitar un diálogo pola paz en xeral en Europa e denunciar este xenocidio ao povo palestino, por exemplo, no que un eurodiputado hai pouco que estaba ali do Partido Popular, López Istúriz, dixo, es que isto é un diálogo, dixo en castelán ali na súa intervención, isto é unha cuestión electoralista, por favor, máis de 40.000 persoas asignadas é unha cuestión electoralista, non hai dereito. Entón, esta Europa que estamos indo, e por iso nós non imos cambiala, eso temos claro que é incambiable tal como está, pero que imos a defender unha voz galega
e unha voz polas causas xustas da humanidade, que foi o que dixemos na campaña e o que practicamos cada día no noso traballo. Que digo eu, que hai que ir, comentas un pouco a dualidade, non? Entre a voz galega e os temas un pouco de preocupación internacional. Que é máis importante, ir aos grandes temas con esa voz discordante, que se o pobo saharaui, que se o pobo kurdo, que se os migrantes no Mediterráneo, que se a cuestión de Palestina, Ucraína, ou as causas galegas por riba de todo? A ver, as causas galegas son o noso leitmotiv, é polo que estamos ali para falar da voz galega en Europa, e ese é o 90% do noso traballo. Que acontece? Que é unha cámara internacional, é unha cámara multilateral, entón hai moitos debates, dende a Comisión de Exteriores até o propio Pleno, nos que se fala de temas internacionais, e que ademais hai temas que non nos son alleos, como pode ser a situación económica internacional, a situación de guerra e de paz, a situación de transición ecolóxica, que é un problema mundial, e de feito vai haber outra conferencia internacional sobre o clima en Belén do Pará, en Brasil, a xeopolítica que está acontecendo nestes momentos, co cambio tamén de paradigma e tamén coa situación de outros poderes na xeopolítica, como poda ser o propio Brasil, que é tan importante para nós como povo galego, e tamén esa posición que ten a Unión Europea, que é absolutamente un títere da OTAN e de Estados Unidos, e hai que decirlo así porque así está demostrando. Entón, nesa cuestión que quere facer de autonomía estratégica, pero que significa investir máis en armamento. O sea, non era esa Europa inicial, e non é a Europa dos povos na que nos defendemos. Entón, todo está moi unido, porque cando se decide incrementar o número de parques eólicos grandes por terra e por mar, é tamén unha estrategia de abastecimento enerxético para esa autonomía enerxética que quere ter a Unión Europea, pero tamén hai detrás un problema, que algunhas nacións, algúns territorios, parece que somos os paganinis ou a cobaya dese tipo de concepción que poda ter esta Unión Europea, que non é o mesmo que Europa dos povos, e na que somos algúns territorios como só para o turismo ou só para coller toda a vosa productividade, mentre se deslocalizan empresas, o declive industrial que hai en Galiza, que non é só culpa da Unión Europea, que tamén é culpa do goberno actual que temos do Partido Popular, que está claro que fixo un declive industrial e, ademais, unha falla de protección da nosa natureza evidente, e do eido social, sanitario, etc. Pero tamén hai un problema da concepción que se ten na Unión Europea de que hai territorios que teñen que ser como de explotación, non? Agora, e aí creo sí, que todo vai unido, entón 90% da nosa voz, e nesa cuestión de temas internacionais tamén de povos oprimidos, por suposto, porque nada nos é alleo, como diría Pepe Mujica. Sí, agora falamos un pouco de enclave galega de varios aspectos que xa fuches lanzando. Sí que me gustaría comentarche a nivel de concepción europea unha pequena reflexión. Comentas de facer 39 días de campaña, bueno, para os que somos do rural e entendemos esa Galicia despoboada e avellentada, como lle podemos explicar, digo, despois de ver o 50% de participación nas últimas eleccións europeas, como lle podemos explicar a un señor ou unha señora de Cuntis, de Monterroso, ou do, eu que sei, de Chaves, do outro lado da fronteira, do outro lado do Miño, na zona de Viana do Castelo, unha persoa do rural da Eurorrexión, como entende ela para que lle vale a Unión Europea? Bueno, a Unión Europea, neste caso, o que é importante é ter voces directas no Parlamento Europeo na que defendan o noso modo de vida, os nosos sectores productivos, as nosas comunicacións, que houvesen pois máis conexións ferroviarias, máis conexións de transporte, mellores investimentos sanitarios, porque que non haxa un pediatra en determinadas zonas tamén é unha concepción de que o goberno galego, por exemplo, ou o goberno, nese caso, de Portugal, pois non estén investindo, e porque están aceptando tamén recortes de Bruselas en gastos sanitarios, ou sociais, mentras se incrementa en armas, non? Pero non crees que a xente ve Bruselas como algo moi lonxe e que non ten efectos reais e concretos?
pero os efectos reais é nunha política agraria común, os efectos reais é nunha política pesqueira común, e se hai unhas conexións ferroviarias que estemos no corredor atlántico e que estemos unidos con Portugal ou non. Os efectos reais están en que decide o 85% da legislación das nosas vidas, desde cando desenroscamos a rolla dunha garrafa de plástico ou de vidro, até o consumo enerxético, deciden as nosas vidas. O problema é que non o temos interiorizado, e por iso de aí a baixa participación, e tamén porque non interesa aos Estados, e neste caso vímoslo na campaña galega, que non interesou que se falara de Europa, non interesou que se falara de que houbese a voz galega ali, de que houbese xente que nos defende ali, xente que nos defende. Hai medios de comunicación galegos que ni siquiera fixeron campaña nin deron entrevista a ningún dos candidatos ou candidatas, eu incluída, como Venega. E, por lo tanto, non hai interés, porque, ás veces, Europa paraliza algunhas cousas, como pudo ser, aquí está investigando o tema da falta de ampliación da rede Natura, que non se fagan os plans necesarios para combater os incendios, a investigación que fixo grazas a nós do accidente de Angrois, que se sanen os ríos ou en Coro das Cunchas, un tema que, por certo, fun a ver en campaña, que haxe a rehabilitación dos cascos históricos como poda ser o de Ourense, todos os fondos europeos que, por exemplo, a Iadiz recibiu precisamente por unha boa gestión, non? Entón, Europa é tangible, se poden facer moitas cousas, pero o problema é que tens que ter vos xestores e xente que te defenda. O que non pode ser é que te vayan a Bruselas, como vai o goberno galego, a mal defender, a que os nosos labregos estén sen as axudas suficientes, porque non hai terra suficiente, porque o que se está deixando é para eucalipto e para que vaya todo para ese macroproxecto de Altri, ou que no goberno español non entendan como é o noso sistema pesqueiro, por exemplo, ou as nosas comunicacións que sí, que sexan capaces de investir, digo, goberno español con independencia de que este un partido ou outro, como concepción, ¿no? Como institución, pois como pasou cos investimentos que se fixeron con outras autoestradas e que teñamos a P9 como a temos, ¿no? Que por certo está sendo investigada por Bruselas. Sí, justamente nestes temas xa que vas adiantando en clave galega, como ves, xusto, xa que o lanzas, a cuestión da P9 que tantos problemas está dando, aquela prórroga famosa, ahora parece que se está investigando a privatización que Aznar xa planificou no seu tempo. Como se ve a cuestión da P9, algo tan importante para a vertebración galega? Moi importante, e ademais que había de ser libre, gratuita e sen peaxes, como levamos defendendo no bloque tantísimos anos, non? Entón, pois está sendo investigada pola Comisión Europea grazas a unha denuncia dun colectivo chamado En Colectivo, precisamente de Vigo, e esa denuncia o que fixo foi unha apertura dun expediente de infracción, o que se chama unha investigación por parte de Bruselas, sobre si esa concesión feita no goberno de Aznar era ilegal. Eu cada vez teño máis indicios, e de feito pedinlle unha entrevista ao comisario de Mercado Interior esta semana sobre o tema, porque cada vez hai máis indicios de que isto é ilegal, e oxalá chego o día que sexa dende Bruselas, sexa dende Madrid, ou sexa que se diga claramente que isto non foi ben feito. Ese tema tamén se fala en Bruselas, pero é tan importante ter voces ali. Eu xa digo, esta semana, xa fixera algunhas preguntas parlamentarias, pero esta semana pedín unha entrevista co comisario que está levando esta investigación, porque como eurodiputada galega, pois é tamén a miña función facer un seguimento dos temas, todos os que están pasando, igual que fixen cando foi o accidente de Angrois, que conseguimos que se abrira a investigación contra o Estado, na época do señor ministro de Fomento Blanco e da señora Ana Pastor, porque non fixeron ben o que había que facer, que era controlar a seguridade ferroviaria e evitar que houbera un accidente como que pasou en xulio, de aquel tráxico día 24 de xulio do accidente de Angrois en Santiago de Compostela. Exactamente. Iso foi o noso traballo, todo o mundo recoñece. E iso que podemos facer, ou que conseguiramos os fondos de saneamento da Ría do Burgo, por exemplo. Xa decías onde estaba, pois estou na Coruña. Estuve pola mañán con Ana Pontón, agora estou na Coruña, mañán teño que ir ao Rosal,
tamén con a nosa alcaldesa do Rosal, tamén están traballando no marco das eurocidades, un tema que nos preocupa moito, Claro. toda a cuestión transfronteiriza. En campaña tivemos un encontro moi bonito ali na beira do Miño, para que non haxa unha fronteira que nos divida, senón Agora, unha posibilidade e expectativa sí, de traballar co noso país irmán. Agora vou que a Eurorexión tamén, en clave galega, que tamén ten que ver ca Eurorexión, porque Altri parece que non o queren en Portugal. Como está a situación? Recibistes a xente de Palas, estuveches moi activista e moi activa, como sempre, na causa. Pues presentáronse varias denuncias por incumprimentos de normativas europeas. Como está a situación de Altri que preocupa a tantísima xente? Vai haber Altri, non a vai haber? Pois nos levamos ali unha delegación de plataformas, de entidades, de denunciantes, tamén de responsables municipais do BNG, como o alcalde Santiso e concelleiros de toda a comarca. Levámolos a Bruselas no mes de abril. Xusto, ademais era a última semana de escano oficial antes da convocatoria das eleccións. Levámolo, tuvemos unhas reunións moi interesantes con quen leva os fondos europeos e tamén cos responsables de medio ambiente da Unión Europea para trasladar esta problemática, e agora o que queremos é que se pare, que non se reciban eses fondos para crear unha empresa que non queren en Portugal, como ben dixeste, e que vai ser unha empresa baseada no eucalipto, no monocultivo que está destruindo tanto do noso territorio, unha macrocelulosa do século XIX, nunha Galiza que precisa un apoio rural, que precisa unha loita contra o despoboamento e que precisa, sobre todo, infraestructuras no rural e un apoio ao sector agrogandeiro, que ademais hai 130 explotacións en esa comarca de Ulloa e que non pode ser que vayan os fondos para destruir ese territorio. Por lo tanto, nós queremos eses fondos, pero para ir para o rural, para combater os problemas que se necesiten e para dar oportunidades para fixar poboación, que ese é o problema. Non hai poboación que queira vivir no rural e podría vivir moi ben e podría vivir do traballo no campo en moitos sectores, e se non se fomenta iso, a xente fuxe do rural, e temos unha Galiza que ten unhas oportunidades impresionantes, que temos moita potencialidade, pero hai que apoiar e ten que haber servizos, senón a xente non quere vivir en determinadas zonas, e sabémolo. Desde transporte, sanidade, servizos de todo tipo, accesibilidade, e aí está o problema. Altri ten que pararse e eu agardo que se pare. Comenta así, digo, do sector agrogandeiro, veremos tamén exacto o que vai pasando con Altri. Comentas o sector agrogandeiro, pensas que a política agraria común logo de 30 anos foi positiva, foi negativa, digo, porque, vimos tamén como mudou moitísimo o panorama no nosos sectores productivos. Cando Galiza, a través da entrada do Estado español na Unión Europea, daquela Comunidade Económica Europea, entra, vían un enemigo. Por qué? Porque Galiza era a principal potencia pesqueira europea e unha das principais produtoras de leite de Europa. Entón, tanto na política pesqueira como na política agraria, as grandes multinacionais do leite, nomeadamente francesas e suizas de forma indirecta, ainda que Suiza non forme parte da comunidade, pero sí con filiais en Francia, viron, e en Holanda, viron un enemigo, e entón limitouse a capacidade. Por iso houve que facer unha adaptación dos nosos sectores agrogandeiros a nova situación que lle impoñía Bruxelas, tanto de cuotas como de regulación da produción. E que pasou? Que os nosos gandeiros e gandeiras non só fixeron, senón que se modernizaron. Foi un sacrificio moi grande e modernizáronse. E cando estaban empezando esa nova etapa, resulta que empezou a baixar o prezo do leite e a pagarlles unha miseria por debaixo do custe de produción. Quen levou ese tema a Bruxelas? Levouno o conselleiro Suárez Canal, cando foi conselleiro, e levouno o eurodiputado do BNG, Camilo Nogueira, e despois o eurodiputado do BNG, neste caso, servidora. Por qué? Porque defendíamos un sistema de control propio e un grupo lácteo galego. E que pasou? Que non temos terra suficiente, terra agraria útil, porque o que fixo o PP nestes anos foi deixar que esa superficie agraria útil fose para o cultivo do eucalipto, para o monocultivo, e non garantir un cambio. E ademais a PAC, para min, ten un erro de concepción, que non favorece ao produtor, favorece ao que ten a terra.
E a terra ten que ser para quen a traballa, non para quen simplemente a ostenta esa propiedade. Entón, vai para grandes explotacións no eido español e no eido europeo, e logo está moi centralizado todos os plans de desenvolvimento regional, rural, que sí, que ten a competencia a Xunta, pero hai que ver que cousas se fan ás veces, non? Para desenvolvemento rural, hai cousas que son moi inapropiadas e que non son as necesidades da xente. Entón, eu creo que foi un fracaso, que é verdade que os nosos labregos e gandeiros e gandeiras non poden vivir agora sen as axudas da PAC, do primeiro pilar, é certo, e sempre son benvidas, evidentemente, pero teria que ter unha regulación, un límite nas axudas que van para os terratenientes en lugar de ir para os produtores, e prezos xustos para que reciban polo seu traballo e podan vivir dignamente. Con relación ao mar, Ana, comentabas tamén algo das túas intervencións que Galiza pois vai na dirección de converterse nunha colonia enerxética. Coméntanos un pouquiño a cuestión mariña tan importante para Galiza, como se está traballando desde Bruselas nese ámbito e tamén como viviches aquel momento famoso dos pellets. Bueno, eu son unha eurodiputada que formou parte desa Comisión de Pesca do Parlamento Europeo que fala dos temas pesqueiros e do marisqueo, non? Entón, é unha comisión vital para que unha voz galega teña voz en Europa, ten que falar da pesca, como non, con máis de 1.500 kilómetros de costa en 3 provincias e ademais con moitas vilas altamente dependentes da pesca. E é increíble, pero Galiza non está considerada unha zona altamente dependente da pesca, primeira cuestión. Segunda, decídese por nós en temas que temos competencia, porque nós temos competencia nas rías, e decídese por nós moitas veces, como cando foi aquela famosa intento de prohibición da rede do xeito, que eu tiven que incluso que levar a rede do xeito ali. Iso por un lado. Despois hai outra cuestión que é os prezos xustos tamén para quen traballa no mar, non? E para esa venda do peixe e do marisco, para esa renovación ou remuda xeracional que debería de haber, e un apoio a un sector que dá moito traballo, pero para iso tamén hai que ter unhas rías saneadas, iso tamén vai unido a que non pretendan meternos gato por lebre e metan as eólicas mariñas en lugar de un sector que ten moita potencialidade e no que, por desgracia, cada vez menos barcos, porque hai unhas decisións tamén drásticas de desmantelamento de frota, e non sei o que temos que ver, que as decisións de Bruselas nos afectan directamente, e se non temos voces ali en Europa, eu pelexime moito co tema de que houbera axudas para as mariscadoras, e non sei, quero lembrar aquel momento no que nas eleccións galegas o goberno do Partido Popular enviou un SMS para decir unha mensaxe de teléfono para decir que iban a ter unhas axudas que logo nunca tiveron, non? Non se lle pode mentir así a xente, e nós pelexaremos para que poidan ter tamén axudas dignas, salarios dignos por non poder producir, pero sobre todo para que as rías e o mar volte a ser productivo, ¿no? E tamén acordos internacionais que poidamos ir a pescar fora, ¿no? Apoio a un sector que realmente é o que dá vida en moitas das nosas vilas. Sí. Comentabas o 15 de marzo deste ano que Galiza deixa fondos sin executar. Como pode ser isto? Como pode ser que queden fondos europeos sin aproveitarse, sin executar, sin beneficiarse deles? Porque o goberno actual, o goberno do Partido Popular en Galiza é moi mal xestor, e ademais hai un informe da propia Comisión Europea de hai uns meses no que di que é un dos peores executores de fondos europeos, de que non fai un rendimento correcto de todos os fondos como debería de ser, e por tanto creo que iso hai que telo en conta. Creemos que se podían executar moito mellor, satisfacer necesidades que teñen moitas das nosas vilas, facer proxectos para a xente, que creen fixación de poboación, servizos, creación de empresas. Hai un declive industrial evidente en moitas cidades galegas que habría que apoiar precisamente con fondos europeos, non en construir altris, sino en apoiar industrias como naval, como automoción ou como a industria ou como todo o tema de innovación, e hai posibilidades. Eu fui hai pouco a unha empresa en Lugo
fun ese mesmo día a unha explotación no Concello de Pol e despois fun a unha empresa de transformación de queixos. Impresionante. A potencialidade que pode haber, unha era de produción ecolóxica de leite e de carne, e a outra era dun queixo transformado, de pasta de queixo, impresionante, e no que ves que potencialidades hai, daba traballo máis de 100 persoas, as dúas gandeiras coas que estivemos, nai e filla, en coexplotación, ves país que se podría apoiar moito máis, pero que son casos aillados e o que non nos podemos permitir. Temos terra, temos un entorno de alta productividade, pero hai que fomentar con eses fondos europeos que a xente viva mellor e que teña ese traballo e ese apoio aos sectores productivos, e non se está facendo. Logo, está o tema da emigración da mocidade. Vemos como provincias como Ourense teñen un número de persoas migrantes, xa non mozas, sino de mediana idade, que están buscando traballo, porque hai unha fuga de profesionais manifesta, non só na provincia de Ourense, sino en todas as zonas con declive industrial, e tamén as zonas rurais, como está pasando tamén na Costa da Morte, que volta a ir moita xente a Suiza, que está vendo moitos profesionais que por non ter salarios dignos están tendo que marcharse ao resto de Europa, e por tanto, nós temos moi claro que iso polo que hai que pelexar tamén en Europa. Estivo aquí no Galiportos hai uns meses, Ana, a xornalista da CRTVG e representante do Comité Intercentro, Raquel Lema, contándonos un pouco a cuestión pues da falta de imparcialidade, da falta de pluralismo, da manipulación da TVG vista desde dentro. Ti tamén tuveches a oportunidade de intervir no Europarlamento en esta cuestión. Creo que foi unha intervención tamén moi peculiar, onde tiveches aí varios cortes por parte da presidenta da Comisión, Dolors Montserrat. Bueno, nós, sí, como BNG, pois asesoramos tamén o Comité de Intercentros sobre a posibilidade de presentar unha denuncia, que foi tamén da nosa MAM, como membro desa Comisión de Peticións, unha denuncia sobre a situación da manipulación que existe na TVG e que na CRTVG e que nós tamén sofremos, porque como diputada galega só tiven 2 entrevistas en 2 anos, e agora na campaña pois tamén xa vimos que sí que se cumpliu o período mínimo, pero non pode ser que haxa un debate electoral ás 10 da mañán, e que iso é precisamente non fomentar que había unhas eleccións, ni que hai unha Europa na que se fala na que debemos de ter voces precisamente galegas, non? Bueno, pois, nesa denuncia na Comisión de Peticións, primeiro a señora Dolors Montserrat, que foi a cabeza de lista do Partido Popular, quiso evitar que se falara, quitou a orde do día o tema da televisión galega. Entón, eu recurrino, gañamos, e volveu a levarse, e foron ali a comparecer Raquel Lema e outro compañeiro dela do Comité dos Sindicatos, ela por parte da CUT e el por parte da CIGA, pero en nome de todos, compareceron, e a señora Dolors Montserrat non só me interrumpiu a min varias veces, sino que non me quería deixar falar. Non me quería deixar falar porque, además, creando unha imaxe de que non había manipulación a TVG, cando todo o mundo sabe como está actuando o PP coa TVG e coa Radio Galega, que é unha cousa demencial, non? Dende o que pasou na campaña das galegas, lanzando, primeiro como están os traballadores e traballadoras, que xa non só a nivel sindical, sino tamén na campaña que defende outro movimento, defende a galega, e hai máis de 300 semanas, pero despois co resto dos partidos políticos, no que a TVG se acaba convertindo en un instrumento do Partido Popular, non entende a pluralidade, non queren entender, e por iso deixan ao BNG como primeira forza política de Galiza, primeira da oposición, e alternativa de goberno manifesta e clara con Ana Pontón, pois deixannos no mínimo e ás veces nin no mínimo, porque no ostracismo. Para non falar. Sí, exactamente, dixéchelo ti, efectivamente, no ostracismo, e cunha manipulación informativa que na campaña das galegas viuse claramente como foi, chegou a rondar a infamia, absolutamente a infamia, en unha utilización perversa de querer facernos parecer que éramos, con estas palabras se dixeron, casi terroristas. Por favor. Vamos xa ca cuestión da Eurorexión. Como ves, ti que te reúnes constantemente, tes todo tipo de reunións, tes, supoño, moi boa conexión ca
a comitiva portuguesa. Como se leva a cabo esa Europa das Eurorrexión? Realmente ves que funcionen proxectos en común? Como se está traballando tamén desde Bruselas esa Eurorrexión Galiza Norte de Portugal? Bueno, eu tive a ocasión nesta legislatura de reunirme varias veces coa comisaria de Política de Cohesión, coa portuguesa Elisa Ferreira, que é unha grandísima comisaria e que ademais apostou sempre pola Eurorrexión Galiza Norte de Portugal, e de trasladarlle tamén con Ana Pontón, que foi ali varias veces, a nosa preocupación precisamente porque a Eurorrexión tiña que coller máis peso, co tema tamén das comunicacións, co tema da conexión do tren, co tema da conexión ferroviaria e das conexións en outras materias, por exemplo, o Estatuto de Traballadora fronteirizo, ou que haxa unha situación no tema sanitario na que traballadores e traballadoras que van dun a outro lado teñan recoñecida esa situación nun e noutro lado, nesa transición, e logo traballamos moito o tema das eurocidades, ¿no? Porque hai exemplos moi vivos como poda ser o de Tui Valença, Vilanova ou Tomiño, pero tamén Berín, con o noso compañeiro Diego Moreira tamén traballando aí tanto neste tema, pero que teñamos unhas situacións nas que lle demos o valor real que ten esta posibilidade de conexión con o norte de Portugal e un traballo conxunto dun e do outro lado en moitas áreas, ¿no? Pues, dende combatir incendios ata o tema sanitario, ata o tema cultural, ata o tema das comunicacións. E creemos agora que, por exemplo, pues, algunhas das diputacións están parando proxectos, porque o Partido Popular así o quixo. Nos concellos que gobernamos estamos impulsando proxectos, porque as eurocidades é algo moi importante. E o exemplo vivo desa cidade de eurocidade de Tomiño, que, por certo, colleu moitos proxectos tamén, tivo moita cooperación con a Allariz, como o tema dos xardíns ou outros proxectos, porque nós traballamos en equipo, traballamos con todas as boas prácticas, e neste caso Allariz tamén é un dos lugares de mellores prácticas que existe a nivel galego, e un orgullo de tanto da alcaldesa como do equipo, pero tamén ver que hai unha potencialidade aí, e nesto tamén vou a traballar nesta legislatura. Para que nos estea escoitando desde fora de Allariz e de Ourense, que efectivamente Allariz recibiu bastantes premios a nivel europeo, como Reserva da Biosfera, como Recuperación do Casco Histórico, premios de moito valor que puxo Allariz no mapa nos anos 90 gracias a boa xestión. Comentas do tren, que tamén o temos aquí no Galiportus, constantemente estamos a voltas ca cuestión da alta velocidade. Non sei como se está palpando a última tendencia, Ana, que parece que despois de que estaba claro que Vigo-Porto nesa continuidade, nesa unión tan grande entre as dúas cidades e toda a poboación que hai alrededor, que a industria, que os servizos, tiña que ser unha prioridade por parte dos dous estados, parece que desde Europa agora o que se di é que teñen que estar conectadas as capitais, é dicir, Madrid e Lisboa. Como pode ser isto? Digo eu, porque isto parece que vai un pouco contra os dictames da Unión Europea, que fala de vertebrar territorios. Non sei cal é o territorio que hai que vertebrar, que me perdoe a xente de Extremadura ou do Alentejo. A ver, nos levamos anos defendendo que ten que haber unha conexión de Portugal con Galiza, e iso incluído no corredor atlántico, que, por certo, quedábamos fora, non éramos... O corredor atlántico considerábase de Lisboa a Madrid, deixando o norte de Portugal e Galiza aillado, non? E nos tuvemos que pelexar para que así non fora, pero ademais o que non pode ser é que se diseñe uns corredores transeuropeos. Agora, no mes de abril, botouse esa normativa de redes transeuropeas de transporte. E resulta que o BNG, eu como eurodiputada, votamos en contra, precisamente porque se deixaba esta conexión fora, se deixaba un apoio maior a que houbera maior conexión ferroviaria entre Galiza e norte de Portugal, e que todo pasara por Madrid, e non podíamos aceitalo. Entón, creo que hai que traballar para revertir esa situación e darlle toda a volta, porque senón está claro que estamos indo mal e perdendo oportunidades, porque o problema non é que perdas agora de non estar, é que xa os prazos que están dando son 2040 e 2050, cando isto podía estar feito hai moito antes, non? Entón,
Para os gobernos centrais do Estado español nunca hai unha prioridade con Galiza e Norte de Portugal. Por iso é tan importante ter unha voz tamén galega en Madrid, como é a voz que temos no Congreso e no Senado nestes momentos, cos nosos compañeros Néstor Rego e Carme da Silva, porque son voces que tamén van a defender isto mismo, ¿no? Que teñamos unhas conexións directas. É o mesmo que eu fago en Bruxelas, o mesmo que Ana Pontón e todo o equipo fai no Parlamento Galego, que é defender a situación real e natural, que é esa conexión, que seríamos 7 millóns de persoas conectados con unha interacción entre os aeroportos, serían 4 aeroportos en vez de 3, sería unha interacción tamén de traballo para un e outro lado da fronteira, pero ademais é o noso espazo natural. E aí está, e tamén por mar, e cando estamos vendo que en Portugal están facendo mellor as cousas, xa dende hai tempo, que elevando pois moitas empresas para ali, tendo comunicacións xa internas moito mellores que as nosas, como podría ser o tema do eixo Porto-Lisboa, e nos estamos quedando nos últimos chanzos de Europa, non? Non pode ser. Galicia ten que estar na primeira liña. A cuestión transfronteriza a nivel de partidos políticos é unha utopía, Ana, digo porque a Europa das rexións e a Europa dos povos e a Europa sen fronteiras pois tamén debería aceptar un pouquiño a cuestión de alianzas entre partidos máis alá dos estados. Por suposto, pero ademais eso é o que pretende tamén as iniciativas tamén transfronteirizas, non? E por iso é tan importante a existencia das eurocidades, agora tamén está pois a Guarda pelexando por iso, non? Tamén, e hai movimento, non? Para que iso se poida efectivizar, pero creo que hai que romper esas barreiras administrativas que existen por pertenecer a estados diferentes, crear mecanismos menos burocráticos, porque vímoslo na pandemia, ¿no? Como onde se levantaron até barreiras para ir traballar entre dous lugares nos que había unha mobilidade nin para traballar e houve que moverse tamén con ese tema, non? Entón, creo que hai que traballar aínda moito máis e tamén que os estados entendan que esas liortas que no noso caso temos por parte do PP e do Partido Socialista, liortas madrileñas que ao final non acaban de ver a realidade de que non somos un pobo con moitas máis afinidades co norte de Portugal que o mellor con outros territorios nos que non estamos por situación natural comunicados, simplemente, e por lingua e por todo. Dúas pequenas pinceladas e xa acabo co bloque europeo, non? Co foco de Bruselas. Como é a cuestión feminista tamén vista desde Europa, a nivel de que se está facendo ou simplemente se está deixando que os estados lexislen, e xa sabemos como poden lexislar neste tema as extremas dereitas, e tamén neste momento... Dime. Sí, no, ibache completar a pregunta, e tamén por outro lado a cuestión dos lobbies. Como é tamén aguantar os grupos de presión nese día a día do europarlamentario? Empezo polo segundo. Eu non aturo os grupos de presión porque non me suelo reunir con eles. Sí. E menos te podes reunir con unha ONG que leve temas medioambientais, ademais iso todo se declara, podemos ter reunións con unha cofradía, podemos ter, pero vamos a ver, é un lobby bo, porque é un lobby de defensa dos sectores, é un lobby de cuestións que podan facer a Bruselas, pero que hai eurodiputados que se reúnen con empresas e que están ex-eurodiputados, como o señor Blanco, que están en empresas consultoras gestionando temas como de Altri. Entón, iso é o que non pode ser, que haxe esas portas giratorias e logo eses lobbies que están unidos tamén a expolíticos para que despois veñen ali a tratar de influirnos os eurodiputados para que legislemos dunha maneira ou de outra. Creo que hai que ter esa autonomía para legislar e para apoiar propostas dende un punto de vista de liberdade e non deixarse influir polos lobbies, porque os lobbies están corrompendo, como se denunciou no Qatar Gate ou no Morocco Gate. Iso por un lado. No tema feminista houve un gran debate coa Directiva de Violencia de Xénero que é recentemente aprobada, na que non se incluiu o delito de violación, e iso foi un dos cabalos de batalla máis grandes tamén da Eurocámara, ou a todas as directivas de paridade, pero creo que hai que dar moitos máis pasos e máis avances. Agora, nos últimos debates que houve ali no Parlamento foi o tema da inclusión do dereito ao aborto
os dereitos sexuais e reproductivos como unha cuestión tamén, como un dereito fundamental. E foi un dos grandes debates, e ademais onde vimos a cara máis machista e máis patriarcal por parte de eses grupos pois moi machistas que hai por toda Europa, incluídas daba peniña ver algunhas mulleres falando nesos termos, porque é que era increíble, non? E ese vai ser tamén un dos cabalos de batalla desta legislatura, porque esa extrema dereita é moi machista. O último dos bloques, Ana, evidentemente é unha das cuestións medulares deste programa como nexo de unión galaico-portuguesa, a lingua, a cultura e a lingua. Está por riba da mesa a cuestión da oficialidade do galego desde o ano pasado xa, unha demanda, digamos, de Galeusca, pero, bueno, un pouco a raíz tamén da cuestión de Cataluña, non? Un pouco foi para adiante, pero está nun momento de stand-by. Non sei como vemos a situación, como está a cousa? Sí, o goberno español fixo a proposta para o reconhecimento e oficialidade do galego, do euskera e do catalán por unha demanda que ademais estaba presentada xa no Parlamento Europeo. E foi, no caso do Parlamento, hai dous niveis, hai o Parlamento Europeo como lingua de traballo e sería tamén a nivel das institucións europeas como lingua oficial de recoñecimento en toda a Unión Europea, ¿no? Como tres linguas. Entón, o Estado español fixo esa demanda nas negociacións que tivo, digamos, con os distintos grupos nacionalistas a raíz do goberno actual, e a cuestión é que no Parlamento Europeo nos fomos falar, eurodiputadas de distintos grupos nacionalistas, fomos falar, aí estaba pois BNG, estaba Esquerra, estaba o PNV, estaba o Partido Socialista de Cataluña, estaba a Bildu, estaba xente tamén de Iniciativa per Cataluña, fomos de distintos grupos a falar coa presidenta do Parlamento, coa presidenta Roberta Metsola, e ela dixo que non se opoñía, que se podría facer, e a cuestión era que tiña que aprobalo o que se chama a mesa directiva do Parlamento, a mesa do Parlamento. E quen impide que isto pase? O Partido Popular, curioso, non? Entón, nós temos a sorte de ter unha lingua universal, o galego internacional, na que podamos expresarnos igualmente na lingua irmán, na lingua da nosa expresión galego-portuguesa, e temos esa sorte. Pero o que está en xogo é que se o galego é oficial na Unión Europea, non só no Parlamento Europeo, sino na Unión Europea, digo, como tal, o que estaría en xogo é que todas os textos da Unión Europea deberían de ser traducidos ao galego normativo e todos entraría o galego como lingua, digamos, recoñecida no Estatuto de Autonomía como tal, e lingua de Galiza, como lingua subvencionable en distintos proxectos, como unha fonte de creación para o mundo cultural e as industrias creativas, e é unha oportunidade tamén cultural, económica, de recoñecimento tamén como pobo, alén de que teñamos a sorte de ter un galego internacional na que todos nos envexan porque podemos usala igualmente, non? Sí. Como eu a uso moitísimas veces, xusto. Non sempre, pero sí moitísimas veces en intervención. Escoitábamos ao principio, xusto cando empezábamos o programa, que lle dicimos á xente, que tamén hai moita, que di que xa chega con utilizar ese portugués de mínimos ou de máximos, esa variante do mesmo tronco común. Chegaría ou é o que comentas? Non hai suficiente implementación na Galiza do portugués padrón, co cal hai que recurrir tamén a oficializar a versión galega? Claro, é que a cuestión é que en Galiza, por desgraza, a lingua galega está minorizada polo seu propio goberno, non? Dende o decreto de plurilingüismo ata a situación na que se topa en que hai moi poucos galegos falantes na infancia e na adolescencia, non? Entón temos un problema e un recoñecemento a nivel europeo paralelo coa sorte que xa temos de ter esa versión, ese galego internacional que denominan tamén as asociacións que defenden esa unión, non? E que eu sempre respetei moito e ademais usei no Parlamento Europeo moitas veces, non sempre, porque ás veces, pois bueno, por unhas razóns políticas, como pudo ser a intervención do tema de Gaza en inglés ou en
en outras linguas, non? E en castelán ou en francés, hai as veces que non, pero sempre tratando de que se dice que somos o mesmo tronco lingüístico, un galego internacional, iso, e ademais, é unha sorte que temos, é unha maravilla, pero como decía antes, ese recoñecimento do galego normativo, do galego oficial dentro do que é o recoñecimento do Estatuto de Autonomía, o que daría é unha oportunidade para Galiza de ter unha oportunidade económica e de recoñecimento, e sobre todo, imagínate, xa solo pensando nas facultades de traducción e de interpretación, a cantidade de postos de traballo que se crearían, pensando en las industrias, nos sectores creativos, pensando na situación pues, dos traductores, das traductoras, da propia lingua creativa, literaria, porque, por desgraza, temos un goberno que nos minoriza. Entón, o que necesitamos son recoñecementos en todo o que se poida. Iso, xa digo, non obsta toda a posibilidade que usa unha única eurodiputada galega que usa a lingua do galego internacional na Eurocámara, a única, porque nin o PP nin o PSOE a fan. Entón, bueno, pues hai que ver tamén esa situación de que non se estamos empregando, pero a outra situación sería un recoñecemento. E iso non quita que un día se faga nunha versión ou noutra, non? Gustoume moito do lado da lusofonía un artigo que publicou Le Monde Diplomatique na súa versión brasileira hai uns meses, que titulaba o que pode gañar o Brasil coa oficialización do galego na Unión Europea, e falaba de que, bueno, un pouco axudar ao recoñecemento da lingua galega e protexer a lingua portuguesa como patrimonio histórico-cultural no lugar en que ela naceu, non? Sí, tamén foi moi bonito ese artigo. Claro, sí. Tamén é moi interesante. Moi fermoso. Tamén é moi interesante ver como se ledo a cuestión desde o lado sur do Miño e alén fronteiras, non? É que nós temos moitísima sorte, porque nós estamos entrando en un sistema e, ademais, con unha relación no mundo. Eu mesma falei co presidente Lula en galego. E non necesitache traductor, non? No, eu non necesitei traductor como fixeran algúns que foran a falar con el. Non necesitei. E non só iso, sino que el dixe, unha galega era a miña muller, porque galega é unha persoa loira no Brasil. E a súa difunta muller era loira. E entón, dixo, Galiza é o noso inicio, dixo, o noso inicio. E que ben nos entendimos, e ti vas a unhas zonas de Galiza nas que falamos igual, que sorte temos Mozambique, Angola, Timor-Leste. Eu mesma fui a Timor-Leste con unhas eleccións no 2012, e estaba ali, e lugares moi recónditos que íbamos a esa observación electoral, e cando lle falaba, e dicían, aquí, claro, eles, bueno, foron colonia portuguesa, e pasou o que pasou, e recoñeceron perfectamente que era a mesma lingua, recoñeceron alá, no fin das antípodas, recoñeceron que somos a mesma lingua. Iso é unha riqueza xeopolítica, unha riqueza cultural e unha riqueza humana que non somos aínda conscientes, e deberíamos de serlo como povo, de ter esta posibilidade. E esas... Dime. Dime. No, iba a dicir que esa paradoxa tamén, non, que comentabas antes nalgúna intervención túa en galego-portugués, esas críticas e esas burlas do lado dos partidos de Estado, moitas veces esa polémica tamén que houve no Congreso Español, e depois vemos xente como Quique Costas intervindo na Asamblea da República Portuguesa, as cuestións que plantexas ti no Parlamento ou as reunións que tendes de traballo, incluso o que comentas con Lula, pois perfectamente nese galego sin ningún tipo de impedimento. Coa comisaria de Política de Cohesión, Elisa Ferreira, falamos cada unha a súa versión e que ben nos entendimos, non? Ou co propio Lula, ou todas as reunións que se den con eurodiputados de Portugal, que maravilla, e que normalidade, ademais, que normalidade, non? Non falamos en castelán entre nós, falamos cada un na súa versión, e non só iso, sino que temos unha oportunidade de recoñecimento precisamente no uso da nosa lingua en calquera das súas variantes por unha cuestión, que é a seguinte. Cando veo o presidente Sánchez ali, que houve unha
no marco da presidencia do Consello da Presidencia Española, pois resulta que interviu o presidente Sánchez e eu dixinme a él, señor presidente do goberno español. El deuse conta que tirou o pinganillo, porque o pinganillo é algo normal e é algo que se fai en calquer parlamento multilateral e non esa burla que fixo o señor Feijóo, pois que tirou o pinganillo e escoitou e entendeume perfectamente. Cando eu empecé a falar, empezaron os eurodiputados, como ese eurodiputado novo que vai de galego e que votou en Madrid, que ven de Ciudadanos o demais, e que se pasou o PP, Adrián Vázquez, a insultarme, dicindo que falara na lingua do Estado polo que fun elexida. A lingua do Estado polo que fun elexida, na miña terra é as dúas linguas cooficiais que eu saiba, non? E eu podo usar calquera delas, ou podo usar, si quero, o alemán no Parlamento Europeo, que teño a sorte de sabelo. Entón, o problema é que ese tipo de concepcións, e como a él me increparon outros máis do PP e tal, esa concepción de minusvalorarnos, de intentar minimizarnos, de ridiculizarnos ou de burlar, é o que lles proe moito, porque hai unha diputada galega que fala na súa lingua con orgullo, con orgullo, e sí que agradezo ali ese ollar que tivo o presidente do Estado en quitar o pinganillo, porque foi un recoñecemento tamén, de alguna maneira, de decir, oye, aquí estamos e esta persoa ten o dereito a usar. Pero bueno, independentemente diso, eu teño a obriga de facelo unha lingua que consideremos en cada momento. E ademais, aquel era un momento precisamente de usar a nosa lingua máis que nunca, claro. Non? Como povo. E non o poden soportar, de verdade, non o poden soportar, porque iso tamén demostra un sectarismo, non? Sí, quédame dúas xa para acabar, Ana. A primeira, nun momento de descrédito da política, por que crees que hai que creer na política? Hai un descrédito na política que ven debido precisamente a prácticas antidemocráticas, prácticas corruptas e prácticas que non son políticas, sino que son de propios intereses, non? No que se chama a política pequena, non? Pero hai que facer política grande, que é traballar para a xente, traballar para o povo, traballar con eu decía hoxe con Ana Pontón, cando tivemos a rolda de prensa, temos un mandato popular de representar o povo. Pois iso é o que hai que facer, un mandato popular, e nunca esquecerse de onde ves, nunca esquecerse quen somos, o que facemos e a onde imos. E aí está, que eu creo que hai que dignificar a política. Eu sempre que me preguntan, a miña profesión eu agora, quero dicir, eu con orgullo digo, dixo na entrevista de público de Juan Oliver, política, é que son política. Son política, e podo estar agora e o mellor dentro de un tempo, pois non estou. Pero serei política toda a miña vida nunha concepción ética de facer política para os demais. Da igual que este en outra actividade. Por que? Porque hai que ter orgullo de ser política, de ser unha alcaldesa que defende o povo, de ser unha deputada, un deputado que defende o povo, un representante. Por que? Porque cando tens a conciencia tranquila, cando tens o traballo de cara a xente, tamén ves o apoio, como aumenta o apoio electoral, como nos queda a xente, pois aí hai que ter ese orgullo e traballar na política con ética, porque é algo que se esqueceu moito, a ética. E o que fixeron moitos dos grandes partidos centralistas e outros, non? Entre as súas liortas e as súas historias foi denostar a política e non vela como instrumento de apoio á xente, de defender as súas demandas e non as súas liortas que non lle interesan a ninguén, porque, bueno, nos efectivamente, cando pasamos esa mala etapa no BNG e cando pois foi unha etapa dura e todo iso, tamén aprendimos esa lección, pois, bueno, de aprender dos erros, tamén de valorar as virtudes e de facer unha política sempre entregada ao que nos debemos, neste caso ao povo galego, e ter humildade sempre, humildade, porque hai moita soberbia en política, moita. E a última, Ana, un pouco aí nesa contravisión pasado e futuro, que momento foi o que máis te emocionou destes anos todos de idas e vidas no Europarlamento, e como queres que se che recorde cando deixes Bruselas, esperemos que dentro de moitos anos, ou, non sei, dentro de 5, na próxima legislatura? Pois mira,
creo que dos momentos que máis recordo, hai moitos, non? Pero para min un dos máis fortes foi o tema de levar as víctimas de Angrois ali a Bruselas e de que foran escoitadas, porque non foron escoitadas no Estado, non foron escoitadas por quen tiña que ser, que eran os ministros de fomento de dous gobernos, e de que chegaran a Bruselas e que as escoitaran durante máis de 2 horas e media, que lle deran dignidade e de ter sido a ponte. Iso por un lado. Despois, outro dos momentos foi tamén moi duros cando tuve esa expulsión, ¿no?, de Israel, e a través de ir nun barco de axuda humanitaria e esa chegada tamén ali. E outro dos momentos, sen dúbida, dos máis importantes foi tamén cando agora viu Camilo Nogueira de volta, 20 anos despois do accidente do Prestige, foi nesta legislatura, ademais, que se cumpriron os 20 anos, e veu Camilo Nogueira de volta e falou ali e dixo: quero dar grazas por estar aquí. E digo, e todos nos quedamos impactados, e dixemos, é que nós estamos todos aquí precisamente porque houve persoas como él que abriron os camiños, que nos deron unha posición no mundo, que falaron de todo o que vimos falando nesta entrevista, e que emoción, a mí causou unha emoción moi grande. Entón, cando a militancia juvenil decida de que non continúe o que sexa, a mí me gustaría, eu teño moita forza para loitar nesta legislatura, sigo con moitas ganas de traballar, e iso que importa, ter esa ilusión. A mí me gustaría ser recordada pola eurodiputada que defendeu o seu povo, que falou das causas da humanidade, que tivo ética facendo política, e que, sobre todo, que nunca deixou de ser de perder a súa orixe, non? Unha orixe popular, unha orixe humilde, pero que non cambiou, que o escano non me cambiou, e iso o único que me fixo foi aprender, foi ter máis conciencia e poder lutar máis pola xente. Iso é como me gustaría, porque miña nai dixo unha frase de pequena, e por desgracia miña nai faleceu nesta legislatura, e, bueno, foi un momento moi duro para min, no ano 20, porque además tiña Alzheimer, e foi moi duro todo, vela como iba degradando, e meu paixiño pois faleceu o ano seguinte, no 2021, co cal eu iniciei unha legislatura na que me tocaba o mandato no 2022, pero na que, despois de facer a campaña do 19, se me morren meus pais no 20 e no 21, entón foi moi duro, e, bueno, tardei un tempo en recuperarme, e agora estaba moi orgullosa esa noite electoral de ter sacado este resultado, e as minhas palabras foron para eles. Pero miña nai díxome de pequena unha frase, díxome, quedoume grabado de por vida: fai o que debes e ama o que fas. Fai o que debes e ama o que fas. Pois... E iso é o que trato de facer sempre, porque realmente isto é un traballo que tens que moverte muitísimo, que non tes parada, que é moi complicado a nivel de vida persoal e familiar, pois porque hai moita dedicación, como cualquier traballo en política, pero no que de verdade eu sinto unha honra enorme de poder representar non só o povo galego, sino a humanidade como si, porque precisamente para dar esas voces de quen non ten voz. É un orgullo moi grande. Bueno, así se me nota que a veces teño que dormir un poquinho máis. Ana Miranda Paz, europarlamentaria galega, graciñas polo teu tempo, obrigado polos valores que transmites, e a próxima toca en Bruxelas cos compañeras portuguesas. Por suposto, Edgardo, que foi a desvir tamén unha destas visitas que organizamos de traballo ao Parlamento Europeo, que poida desvir nunha delas, e que podamos facer o programa en directo dende ali, tamén con compañeiros de Portugal, aos que sempre... Sabes como empezo as intervencións ali? Como? Obrigado, señora presidenta, obrigado, señor presidente, porque este é o anuncio que lle dou aos intérpretes da cabina española para que interpreten, e a cabina portuguesa calas en ese momento, entón, obrigado, obrigada. Xa saben, nunca hubo un problema e sempre están moi agradecidos, e ademais nos entendemos tanto coa cabina española como coa cabina portuguesa perfectamente, e co resto porque todas interpretan. Entón, é moi bonito, moi bonita esa pluralidade e ese normalizar as cousas, non?
Pois obrigado, Ana, un prazer e Obrigada. un luxo, Señor, un luxo grandísimo. locutor, señor presidente de radio deste programa. Nada, presidentiño, un luxo e aprendendo moito. Graciñas, Ana. O luxo para mí. Moitísimas grazas. Ata a próxima. Chao, chao. Chao, chao, chao. Minutos de moitos quilates con Ana Miranda, eurodiputada, recén escollida, elexida para o novo mandato 2024-2029 para o Parlamento Europeo. Xa vedes, conversa na que tocamos moitos paus falando da Unión Europea, falando de como é a Unión Europea vista desde Galicia, desde a Eurorrexión, como nos afecta no noso día a día. Tocamos moitísimos temas. Realmente é unha persoa que se podería falar horas e horas. Estivemos detrás dela durante bastantes semanas e por fin conseguimos falar nunha xenda que ten Ana Miranda pois completísima, como vos podedes imaginar. Tocamos evidentemente a cuestión do galego, tamén da lingua, por iso e por outras moitas cousas. Agradecemos o seu tempo e agradecemos vos a vos que escoitarades ata aquí. Recordade que estamos no email en galiportuspodcast@gmail.com para o que queirades, nas redes. Seguídenos, escoitádenos en Radio Llarí 107.2 aquí con Carlos nos mandos técnicos, que a súa paciencia tremenda. Co seu bo facer, estamos os sábados de 12 a 1, redifusión ás noites ás 10, do sábado e ás 6 da tarde do luns, nas redes, en iVoox, en Spotify, en Apple Podcast e en Pod Galego. Hoxe marchamos cun tema que nos gusta bastante, un tema dun grupo moi mítico, Luar na Lubre, que fala desa conexión entre Europa e esta Finisterra, este fin do mundo con Cabo do Mundo, ou máis ben con Eixo de Dar, do álbum Cabo do Mundo. Acabamos, obrigado, chao, chao, ata a próxima.